Tras meses de traballo e un complicado procedemento tecnolóxico, o Servizo de Criminalística da Garda Civil conseguiu acceder aos datos do móvil de Diana Kerr. A operación para desbloquear o teléfono desenvolveuse en Alemaña, coa participación dunha empresa israelí. Deste modo, os investigadores accederán aos últimos movementos realizados co terminal, onde poderían atopar información relevante para esclarecer o caso. Sospeitan que os autores da desaparición de Diana tentaron borrar información sensible antes de arroxar o teléfono á ría dende o viaducto de Taragoña, xa que chegaron a introducir un pin erróneo en alo menos 7 ocasións. O teléfono, ademais, apareceu moi danado, como se tentasen dobralo antes de desfacerse del. A clave estaría nas comunicacións realizadas nos últimos 15 minutos antes de que se apagara o terminal, posto que o resto da información xa fora recuperada da copia de seguridade da nube. Fotos, vídeos, mensaxes ou chamadas que poderían arroxar luz sobre o que lle aconteceu a Diana, desaparecida na Pobra en agosto do pasado ano. Unha pista relevante levaría á reapertura do caso, que foi arquivado en abril.